Ola, bos días a todas e a todos. Hoxe imos comezar o tema 10 sobre a prosa do primeiro terzo do século XX, vale? Entón, poñemos aí que é importante que leades o documento A prosa do primeiro terzo do século XX. O sistema vai ser como a sempre. É dicir, eu douvos esa teoría que tedes na aula virtual, pero estas presentacións conteñen, digamos, o máis relevante de cada tema. Entón, o documento serve como apoio, por se non entendedes de todo, pois as presentacións porque son máis esquemáticas, vale? Entón, comezamos falando de a que se vincula esa prosa do primeiro terzo do século XX, vale? Estamos falando xa da prosa galega moderna, non? Que se vincula a autores das Irmandades da Fala, da xeración Nós, e, por suposto, non debemos esquecer a un prosista ligado ás vanguardas que é Rafael Dieste, vale? Entón, nós neste tema, se nos preguntan pola prosa galega moderna, é dicir, se nos preguntan por se nos poñen un texto en prosa que vemos que é dos inicios do século XX, pois nós sabemos que pode estar vinculado ás Irmandades da Fala, por un lado, á xeración Nós, ou pode ser un texto de Rafael Dieste, vale? Por suposto, xa sabedes que no exame xa vos din quen é o autor e xa vos din a data. Ben, na terceira diapositiva indícovos que temos que ter coidado á hora de falar de xeración Nós e de grupo Nós, porque non é o mesmo dicir xeración Nós que grupo Nós. Digamos que xeración Nós engloba a máis persoas, porque o grupo Nós é un grupo moi reducido que sería equivalente ao cenáculo ourensán, chamanlle así, vale? Entón, sería o grupiño onde temos a Risco, Pedrallo e Cuevillas, nada máis. Entón, nós por iso imos falar de xeración Nós, porque na xeración Nós incluímos a todos os autores que naceron entre 1880 e 1890. Entón, por suposto, temos a Risco, temos a Pedrallo, Cuevillas tamén se incluiría, pero bueno, non é tan coñecido. E neste caso, se falamos de xeración Nós, aquí tamén incluímos a Castelao, vale? Entón, tede coidado, porque a hora de falar de digamos, cando falemos da prosa dos inicios do século XX, non é o mesmo falar do grupo Nós que de xeración Nós, porque imaginade que vos poñedes a falar de grupo Nós e incluídes a Castelao. Mal, non? Se falamos de Castelao, teremos que falar de xeración Nós, que é onde incluímos, pois iso, a Risco, a Pedrallo, a Castelao, vale? Ben, nesta cuarta diapositiva comezamos xa ca prosa das Irmandades da Fala. Vale, xa dixemos que dividimos este tema en tres partes. Non dixen antes, pero bueno, o contexto deste tema é o mesmo que o da lírica dos inicios do século XX. Entón aí pois falaríades un pouco de contexto da emigración, das irmandades, o agrarismo, vale? De maneira moi resumida, porque xa sabedes que tedes un espazo limitado, non? Vale, entón, primeiro bloque, que son tres grandes bloques neste tema, sería o tema das Irmandades da Fala, vale? Coas Irmandades da man dos autores das Irmandades da Fala aparece o ensaio. Vaise desenvolver a prensa en galego con xornais como A Nosa Terra. Isto xa sabedes, xa o vimos, non? Difúndense diferentes coleccións de narrativa, como pode ser Céltiga ou Lar. Isto xa vos ten que soar, vale? Porque entrou no exame anterior. Ben, nesta quinta diapositiva falamos dos prosistas máis destacados das Irmandades. Sinceramente, non creo que vos poñan
un texto dun autor dun dos prosistas das Irmandades. Pero, por si acaso. Sí que nos imos centrar máis no segundo bloque, que é o bloque da xeración Nós, que non grupo Nós, xa dixemos. Aí sí que hai moitas posibilidades de que nos poñan algún texto deles. Neste caso, os prosistas destacados das Irmandades. Puxémbolos aquí para que vos soen, para que saibades un pouquiño de cada un, non? Pois, por exemplo, Joan Vicente Viqueira é autor de numerosos artigos que aparecen sobre todo na nosa terra. Por outro lado temos a Ramón Vilar Ponte, que sí, é o irmán de Antón Vilar Ponte, que fundaran eles as Irmandades. Xa vos poño aí que foi un dos mellores ensaístas das Irmandades. E por último temos a Xosé Lestameis, vale? É o narrador máis salientable das Irmandades, incluímos dúas obras moi famosas del, que son Manecho da Rúa e Estevo, e digamos que entre as características da súa obra destaca un estilo moi realista e o feito de que se combinen espazos da aldea galega e de Cuba. Xa dixen que o tema da emigración está moi presente nesa época, nos inicios do século XX, estamos nos situando, xa sabedes, nos inicios do século XX. Pero, bueno, xa vos digo que non creo que vos poñan un texto dos prosistas das Irmandades. Pero nunca se sabe. Ben, aquí sí que nos temos que parar, porque pasamos ao segundo bloque, importante neste tema, que é o bloque da xeración Nós, vale? Entón, a xeración Nós impulsou definitivamente a prosa, vale? Ata o momento darse moito máis bombo á poesía, pero neste momento empezan a ver que é moi importante, pois iso, que todos os... Isto é unha cousa que veremos despois, pero que todos os personaxes da prosa que falen todos en galego, independentemente de que un forme parte dun estrato social máis alto ou máis baixo, dá igual, vale? Para eles, digamos que vai ser moi importante o ensaio, que se creen escritos teóricos en galego, porque o galego servía para iso, non? Entón, poños aí que entre as características da prosa dos autores da xeración Nós, atopamos pois ese afán didáctico, é dicir, querían ensinar en galego. Tratan, por exemplo, cando vexamos a Pedrallo, vai preocuparse, pois eu que sei, da xeografía de Galicia, preocúpase diso e faino en galego, non? E ten ese afán didáctico, quere dicir que o que quere é ensinar, vale? Que esa información a que el chega, que lle chega a moita máis xente. Un afán modernizador tamén, non? Pois interésalles que a literatura galega se modernice, que poida tocar temas moi diversos, non? Tamén lles gusta moito a temática de ultratumba, sobre todo a Risco, encanta a Risco, a temática de ultratumba, non? E, bueno, a Castelao, tamén imos ver que a Castelao, pois, con moño de vidro e tal, isto imos ver, pois, que lle interesa moito o tema de ultratumba. O que vos comentaba antes, que antes existía o bilingüismo diglósico nas obras, é dicir, que un autor, que un personaxe falaba en castelán, pois porque era dun estrato social alto, pero un labrego pois falaba en galego, entón as prosas eran diglósicas, vale? E agora, non, agora todo o mundo, todos os personaxes nesa prosa destes inicios do século XX vai falar en galego. E unha novidade tamén é que agora xa nos van situar nun espazo urbano, nas cidades. Ben, dentro desta xeración Nós imos ter tres autores fundamentais. Tamén poderíamos incluir, por exemplo, a Cuevillas, pero, bueno, os máis importantes, e aquí eu creo que é posible que vos poñan
un texto de calquera dun destes tres autores. E temos a Risco por unha parte, que é unha figura super intrigante, encantáballe a temática de ultratumba e o ocultismo, aquí non o puxen porque non é unha cousa que teñades que saber, pero, por exemplo, creou a revista La Centuria, onde el, pois, falaba do ocultismo, do estranxeiro e de cousas paranormais, ele encantaba. E despois Pedrallo, claro, era dunha familia acomodada, isto tamén é importante, porque Risco e Pedrallo forman parte de familias acomodadas, vale? Entón iso vai se notar. Castelao, por outra banda, non. Castelao non. Castelao ven dunha familia humilde. Tamén se distinguen, pois, porque, por exemplo, Risco e Pedrallo pois son de Ourense. En cambio, Castelao é de Rianxo. Iso, queiras que non, ao final notase nas obras, non? Porque nos situamos en distintos espazos. Pedrallo, por exemplo, escribe uns textos que ese home non pon puntos. Bueno, algúns pon, pero mete un montón de subordinadas as oracións, el empeza aí a escribir, e non sabes cando acaba a frase, cando acaba a oración. E por outro lado, Castelao, a ver, que imos dicir de Castelao? Pois Castelao é unha maravilla. Con moi poucas palabras conseguía pois conectar co pobo galego e conseguía facer unhas cousas maravillosas. Era un autor 360, porque escribía, dibuixaba, era unha maravilla. Pero bueno, Castelao, pois xa sabemos todos, non? E todas. Vale, entón, primeiro, Risco. Risco, no 1920, funda e dirixe a revista Nós. Temos que soar xa este nome de revista, vale? A revista Nós. Dentro das características da súa obra temos que isto é moi importante, vale? Vedes aí que o sinalei en cada un dos autores o das características da súa obra, porque vos cando teñades que facer os comentarios de texto, se vos toca, imaginadevos un texto de Risco, pois temos que saber que entre as características dos textos de Risco en xeral atopamos o intelectualismo, as ambientacións urbanas. Entón, pois se vemos que nos está situando en Ourense, pois iso é unha ambientación urbana, podémoslo comentar, vale? Despois, o uso da ironía e das caricaturas. A verdade é que ímolo ver, por exemplo, no Porco de Pé, que é a súa obra narrativa máis importante, poñémolo un pouco máis abaixo. El fai unha caricatura de Don Celidonio, do prota, non? Métese con el moitísimo, bueno, ímolo ver porque imos analizar algún texto aquí. Vale, entón, uso da ironía e das caricaturas. Fai enumeracións e comparacións degradantes. Igualmente, vai comparar distintos personaxes e algúns saen moi mal parados. Como dicía antes, a súa obra narrativa máis importante é O Porco de Pé, que é unha sátira contra a burguesía. Personalizado en Don Celidonio, que é o protagonista, e que, bueno, xa veredes como fala del, como se fose un auténtico porco, era un señor. Pero agora veremos o porqué, vale? Destaca polos seus ensaios, como, por exemplo, Nosos inadaptados ou Teoría do nacionalismo galego. Nosos inadaptados, vedes que ten moito que ver, pois, iso, ca xeración Nós, non? Por iso se chama xeración Nós. Entón, moi importante de Risco, que saibades as características da súa obra. Seguro que vai aparecer algunha descripción dun personaxe bastante hardcore, seguro que se vos poñen algo, seguro que é do Porco de Pé, e aí podes falar pois, de Don Celidonio, de como caricaturiza a ese personaxe, como vimos ver a continuación, vale? Entón, moi importante que saibades, xa vos lo poño destacado, é moi importante que saibades este título, O Porco de Pé, vale? Fundamental, fundamental. Despois, Pedrallo, ese señor que tedes aí, é, digamos, considerado o pai da prosa galega contemporánea, efectivamente.
Entre os temas que vai abordar temos a tradición, a fidalguía e a paisaxe. Dentro das características da súa obra van aparecer abundantes descricións. Describe todo pormenorizadamente, vale? Aparecen referencias culturais, de historia, de música, de filosofía. Claro, el era historiador, el sabía, era un home moi culto, entón iso nótase na súa obra. É o que vos decía antes, utiliza parágrafos longuísimos cheos de oracións subordinadas, vale? Entón iso, cando lemos un texto de Otero Pedrallo hai que estar atentos e atentas para que non nos perdamos, porque ele empeza e non sabes onde acaba, vale? Despois, moi importante, imos ter que saber dúas obras fundamentais de Pedrallo. Sobre todo a primeira, porque é a primeira gran novela da literatura galega, entón isto é fundamental. Que sería Os camiños da vida. Fundamental que saibamos ese título, vale? De que vai Os camiños da vida? Pois de dúas familias fidalgas. El viña dunha familia fidalga, entón a el importalle moito ese tema, vale? E fala da decadencia da fidalguía, do ascenso da burguesía urbana no século XIX. El non está moi de acordo, obviamente, porque ven dunha familia fidalga. Bueno, é un tema que lle preocupa e nótase. Outra obra importante que sí que tedes que coñecer é Arredor de sí, vale? Arredor de sí é unha viaxe física, vale? É dicir, o prota, que é Adrián Solovio, que en realidad é un trasunto, é dicir, un alter ego, é o propio Pedrallo, vai. É o alter ego de Pedrallo, o trasunto de Pedrallo. Entón, Adrián Solovio, que é o protagonista da obra Arredor de sí, fai unha viaxe. Entón, aproveitas esa viaxe real que está facendo para falar de como fai unha viaxe interior, de como evoluciona interiormente, como finalmente volve a Galicia, digamos que se reconcilia con Galicia, vale? Pedrallo, ademais de Os camiños da vida e Arredor de sí, escribiu ensaios, vale? Xa vos dixen antes que lle interesaba moitísimo a xeografía, a historia, pois as viaxes, vale? E destaca sobre todo ensaio histórico sobre a cultura galega. E por último temos a Castelao. Comentamos ao principio a distinción entre xeración Nós e grupo Nós. Entón, tedo moi presente, porque no grupo Nós sí que estaría Risco e Pedrallo, pero no grupo Nós non está Castelao. En cambio, na xeración Nós sí que está Castelao. Por lo tanto, recomendación, falar de xeración Nós. Non falamos do grupo Nós, vale? Entón, características da obra de Castelao. Vai facer unha crítica social denunciando, isto é moi importante, vale, que saibades as características da obra para que o poidades comentar. Fai unha crítica social brutal, denuncias de injustizas, defende as clases populares, que isto é algo no que non coincide demasiado pois con Risco e con Pedrallo, porque Castelao xa vos dixen que formaba parte dunha familia humilde, non ten o pedigrí, digamos, de Risco e Pedrallo, vale? Non poñades isto no exame, pero para que me entendades. Defende as clases populares, dixemos, reivindica a lingua galega, iso tamén o fan os outros dous. Utiliza moitísimo a ironía, a retranca, vai utilizar recursos literarios como as anáforas, as comparacións, os paralelismos. Se hai algo que destaca en Castelao é que el non necesita facer unhas obras extensísimas, en que, por exemplo, sí que ten un ensaio que é Sempre en Galiza, que é un tocho, vaya, é unha obra moi extensa. É moi interesante tamén. De feito, fala da España con H, porque el defende que se unifique España e Portugal. Bueno, ten teorías moi interesantes. Pero digamos que el consegue dicir moito con moi poucas palabras. Ademais, moitas veces fai uso dos debuxos, porque el empezou debuxando, digamos que debuxa, escribe,
tamén era político, en fin, que non sabía facer ben castelán. Despois, a súa creación máis original é Cousas, que son breves relatos acompañados dunha ilustración. Posteriormente imos ver a diferenza entre cousas e cousas da vida, vale? Porque non quero que vos liedes. Entón, vos se vedes un relato, xa vos van poñer que é de cousas, entón tampouco hai ningún conflicto. Pero bueno, para vos a vida, non só para o exame, non? Se vedes que é un relato acompañado dunha ilustración, pois son cousas, non cousas da vida, porque cousas da vida son como se fosen memes, non? Aparece unha imaxe e debaixo como unha frase ou dúas onde se condensa pois moitísima información, vale? Entón, por un lado temos cousas, importantísimo que nos acordemos. Que é unha creación moi original porque utiliza texto e tamén utiliza debuxo. Despois, vai ter unha obra que é Retrincos, onde temos 5 relatos pretendidamente autobiográficos, é dicir, que el di que son autobiográficos, que fala del, pero, bueno, realmente hai un pouco de verdade, un pouco de ficción, vale? E son, pois, iso, 5 relatos dos que imos falar despois. Ademais, vou vos disponibilizar un documento onde tedes todos os relatos de Retrincos para que os podades coñecer de antemán. E xa vos poño pois, de que vai cada relato para que o teñades presente. Ben, entón, moi importante que recordedes Retrincos. Despois temos unha novela curta de temática de ultratumba, que xa vos dixen que lles gustaba moito a temática de ultratumba a estes prosistas dos inicios do século XX, que sería Un ollo de vidro, Memorias dun esquelete. Vale, xa imos ver de que vai, imos ver un fragmento. Tamén é importante que coñezades este título, Un ollo de vidro, Memorias dun esquelete. E despois temos a novela longa de Castelao, que é Os dous de sempre, Pedriño e Rañolas, famosísimos, non? Son dous rapaces, pois que van medrando, que son de estratos sociais distintos, pero que teñen prioridades diferentes, claro. Imos velo. Entón, Os dous de sempre, importante que saibamos que é a novela longa de Castelao. Temos o ensaio principal de Castelao, que vos falaba antes, que é Sempre en Galiza, que é unha recopilación de reflexións sobre diversos temas, pois lingua, emigración, fala moito pois do reintegracionismo, que xa falamos del na clase, é dicir, que hai persoas que defenden que o galego se ten que aproximar ao portugués, vale? Entón, é importante que coñezamos este ensaio de Castelao. Ten máis ensaios, por suposto, pero este, digamos que é o máis destacado, tedes que coñecelo. Vale. Ben, o que vos avanzaba antes, moito cuidado con confundir cousas con cousas da vida. Vale, entón, cousas, xa vimos que eran relatos que ian acompañados dun debuxo. En cambio, as cousas da vida, que se inclúen no álbum Nós, de Castelao, son debuxos cun mini texto, vale? Son como memes. Entón, por un lado, temos cousas, vale? Temos aquí un exemplo que é a Marquesiña. Estou segura de que xa vistes este relato noutros cursos, porque é un relato famosísimo. Vou ler rapidamente, vale? Pero para que vexades, isto é unha cousa, sí? Temos aquí un debuxo acompañado dun texto. Entón, pon aquí a Marquesiña o título. Chámanlle a Marquesiña e os seus peíños ende xamais se calzaron. Vai á fonte, de pelica patacas, e chámanlle a Marquesiña. Non foi á escola por non ter chambra que por, e chámanlle a Marquesiña. Non probou máis lambetadas que unha pedra de zucre, e chámanlle a Marquesiña.
A súa nai é tan probe que traballa de xornaleira na casa do marqués. E aínda lle chaman a marquesiña. Vedes que denuncia unha situación social, porque por que lle chamara a marquesiña? Pensamos, por que lle chama a marquesiña? Si non ten un peso, si non ten ni pa zapatos, si vai á fonte de pelica patacas, pero chamanlle a marquesiña. Non ten chaqueta para ir á escola, pero chamanlle a marquesiña. Non probou as lambetadas, pero chamanlle a marquesiña. A súa nai é super pobre, pero é xornaleira na casa do marqués. Pois a marquesiña chamanlle así porque supónse que é a filla do marqués, pero non mira por ela, non? Entón dá que pensar. Vedes que Castelao, con moi pouco texto e cun debuxo, denuncia unha situación social dunha maneira pois moi certeira, non? Iso, con moi poucas palabras, é capaz de transmitir moitísimo. Vale. Despois temos as cousas da vida. Entón, vedes aquí que é un debuxo cun breve texto de rodapé xusto debaixo, non? De debuxo. Aquí é un diálogo. Que me das se son o teu mozo? E di eu, douche unha labazada. Vale, vedes que xoga ca ironía, co humor, vale, co humor acedo, que dicíamos. Ben, entón agora imos comezar a analizar algúns textos. Este primeiro texto que vos poño aquí é do Porco de Pé, de Vicente Risco. O protagonista do Porco de Pé é Don Celidonio. E xa falamos de que Risco vai facer caricaturas. Porque, mirade, imos ler este texto. Na posguerra, Don Celidonio ascendeu de porco a marrán e chegou ao alcalde. Peza forte, Ascendeu de porco a marrán. Aparenta inflou como o fol da gaita. Bueno, que a muller do alcalde estaba, bueno... Agora é presidente da Xuntanza Cidadá e de outras sociedades. Aparenta botou o abrigo de chinchilla e petit gris. Fixeron casa nova e teñen outro automóvil. Aínda podían ter máis. Don Celidonio gordo e artrítico. O carrolo saelle para fora. Na calva ten unha que outra sarda, ten algún pelillo. Ten as fazulas hipertrofiadas, da cor do magro do xamón. Ten aí unhas bochechas criminais, non? E tan lustrosas que semella que botan unto derretido. Pa gordiño el. As nádegas, as cachas e o bandullo vánselle un pouco para baixo. Vedes que estase pasando un pouco, non? Porque é unha descripción caricaturesca, hai que poñer iso. O lardo rezúmalle por todo o corpo. E no verán súo en regueiros aceitosos en pingotas vastas, como as que deitan os chourizos cando están no fumeiro, que pinja, non? Así como é graxento o corpo, tamén o miolo de Don Celidonio. O sea, o cerebro. Se lles cachasen a testa, que tiña que ser con pau, ferro e picaraña, en lugar dunha sesada, habían a topar un unto. A topar panceta, ali non había cerebro, non? Corpo e alma, tanto ten. Todo é graxa e manteiga. Don Celidonio é igual por dentro que por fora. Carne e espírito son a mesma forza, mesturada e revolta, co mesmo adubo de obrego e pemento. Pois aí Vicente Risco, Porco de Pé, Editorial Galaxia. Vedes que é, pois, unha descripción do protagonista caricaturesca totalmente, non? Entón, fala de trazos físicos e fala de trazos psicolóxicos. O primeiro que vos poño aquí é a intención de localizar exemplos de adxetivos caracterizadores, vale? Porque podedelos, toda esta información que vos poño aquí, podes utilizala para facer as vosas análises literarias, vale? Entón, podemos localizar adxetivos caracterizadores como gordo, artrítico, graxento. De destacar que moitos deses adxetivos caracterizadores ou moitos termos, non teñen por que ser só os adxetivos, están relacionados ca matanza. Vale?
Lardo, magro do xamón, unto, bandullo, chourizo, sesada, graxa, manteiga, zorza, adubo de ourego ou pimento, vale? Entón, está falando de Don Celidonio, como se fose do alcalde, como se fose un porco totalmente, non? Entón, estáse metendo co prototipo de burgués, vale? É unha persoa que de repente ascende socialmente, non? E convírtese nun burgués. E, bueno, está, bueno, a muller xa está tamén inflada como a folda gaita, como vos pon aí Vicente Risco. Entón, na última pregunta, o personaxe é o prototipo de burgués. Que trazos así o indican? Digamos que no primeiro parágrafo sitúasenos a Don Celidonio como representante da burguesía urbana. Descríbenos, non? Fala do abrigo de chinchilla, do automóvil, da casa nova. Eso se preocupa pola posesión de bens económicos e polo recoñecemento social. Preside diversas sociedades, pero por iso, por ter un maior capital social, un maior capital simbólico, vale? Todo isto son, digamos, pistas ou información que podedes utilizar nas vosas análises. Vos podedes analizar de outra maneira, por suposto, pero estes son, digamos, axudas para a vosa análise. Vos, cando analicedes, iredes dicindo, pois, o autor utiliza adxetivos caracterizadores como gordo, artrítico, graxento, indicades a liña onde atopades eses adxetivos, sinalades o feito de que moitos termos que utiliza Vicente Risco están relacionados coa matanza, non? E facedes fincapé en que se está facendo unha burla, unha caricatura do prototipo de burgués, non? Que está, digamos, concentrado na figura de Don Celidonio. Ben. Temos aquí, entón, outro texto, este de Otero Pedrallo, de Arredor de sí, vale, que víamos que era esa obra na que Otero Pedrallo facía unha viaxe exterior e tamén interior. Digo Otero Pedrallo, que en realidade é o autor e non sería o protagonista, pero dixemos que Adrián Solovio, que é o protagonista de Arredor de sí, é un trasunto de Otero Pedrallo, é, digamos, o alter ego de Otero Pedrallo, vale? Leamos este texto. Ao correr do inverno, Adrián falaba sempre en galego cos labregos. Gozaba cas latricadas do señor Vieito de Medelo, particularmente. Era un vello, vivía nunha casiña limpa e terrea nun recuncho, o máis escondido do val, entre penedos e piñeiros. O home tiña unha fala na aparencia ruda e distante, e nela as verbas perdían individualidade na rexa fábrica das frases. Mais de seguida se advertía a fermosura e o tino das palabras, sinxelas, expresivas, pintorescas, unhas dun sintetismo completo, outras feitas de matices, incomparables para expresar os momentos decorrentes e fuxitivos da vida e do mundo. Algúnas veces, Adrián coidaba oír un baixo latín cheo de mocidade e de futuridade. No comercio cos labregos, o experto senso crítico de Solovio aprendeu ben pronto a falsidade dunha afirmación na que por costume e preguiza participara. A de ser o galego unha lingua bella, unha ruína non doada para conter nin fecundar unha idea moderna, impropia para a técnica e para a filosofía, por exemplo. Pois que Adrián falaba galego, sentía todo o seu ser renovado. Vale? Entón, este fragmento está case ao remate da novela. Entón vemos o cambio de opinión de Adrián en relación con Galicia e ca lingua galega. Adrián saiu de viaxe. El non estaba moi vencellado á lingua galega, non estaba reconciliado ca lingua galega. Pero volveu, e vedes que hai un achegamento a esa lingua galega, non? Por un lado, poñemos aquí estas dúas preguntas que despois podedes incluir na vosa análise, vale? Entón, como caracteriza a lingua dos labregos en Arredor de sí Otero Pedrallo? Pois caracteriza como unha lingua fermosa de grande expresividade, cando di a fermosura e o tino das palabras, sinxelas, expresivas, pintorescas,
unhas dun sintetismo completo, outras feitas de matices, incomparables para expresar os momentos decorrentes e fuxitivos da vida e do mundo. Tamén como un baixo latín cheo de mocidade e de futuridade, é dicir, non é unha lingua bella, é unha lingua para cousas de vello, é unha lingua chea de futuro. Que vellos prexuizos desbotou? Que podedes comentar vos na vosa análise. Ser o galego unha lingua bella, unha ruína, non doada para conter nin fecundar unha idea moderna, impropia para a técnica e para a filosofía, é dicir, el xa non opina iso, cambiou de idea, non? Despois, por outra parte, fixadevos que podes comentar estas características, pero tamén podemos comentar que utiliza, digamos, unhas oracións moi longas, pois, por exemplo, aquí no Comercio cos labregos, o experto senso crítico do Solovio aprendeu ben pronto a falsidade dunha afirmación na que, por costume e preguiza, participara, a de ser o galego unha lingua bella, vale? É dicir que as oracións non son breves, expláyase. Ben, temos aquí outro texto de Otero Pedrallo, dos Camiños da vida, que é, digamos, a gran novela de Pedrallo. Leovos. O dos Doncos era nomeado Pazo da Seara, un dos mellores daquelas xurisdiccións. O corpo da casa, ergueito en fina cantería, obra limpa dos barrocos do 17, só se franqueaba os camiños pola gran fachada composta da capela barroca lindamente tallada en pilastras, bandas de roseiras e linteis retortos e a muralla ameada do patio, na que se abría o portal, e caro nacente por unha chea de fiestras enraixadas como de mosteiro, dispostas en longa fiadas, as de enriba bicadas polas longas polas do souto da outra banda do camiño, sombrío e temeroso da noite. Vede que longitude, non? E fai unhas descripcións super pormenorizadas, que podes dicir tamén. Sigo. No patio medraban buxos marelos pola vellez e detaba a fonte. Polo sur e poñente, o pazo, plantado como un señor, dominaba a larganza das mellores terras do seu patrimonio. Comezaban no xardín, na horta e no pomar, e corrían en mainas baixadas de naveiras, bacelos, lameiros e montóns de arboredos, cinguidas en xunto pola grande parede de forras coroadas por capias e cabaletes. Por riba do pomar descubríase o cume do tellado e a cheminea do outro pazo máis pequeno que o dos Doncos, de pouca terra arredor, veciño ao lugar de Pedreira, que lle daba nome. Vale, é unha descripción, non? Fala, indicovos aquí, preguntovos, en que se diferencian os pazos dos Doncos e o da Pedreira? Os dous pazos son o da Seara e o da Pedreira, vale? Diferencianse no tamaño do edificio, porque é máis pequeno da Pedreira, e na cantidade de terra que os rodea. O pazo dos Doncos é moito máis rico. Ben, e despois, igual isto non é tan relevante poñelo no comentario, ainda que sí que podedes incluir, pero temos exemplos do estilo de Otero Pedrallo, que isto sí que me interesa, non? Porque aparecen oracións longas, aparece moita subordinación. O corpo da casa, na que se abría o portal, continúa falando, sombrío, temeroso da noite. É dicir, sabedes que estes corchetes con puntos suspensivos é que aí hai máis texto, pero que quitei por abreviar. Vos, se no exame vos poñedes a incluir un fragmento do texto, non me poñades isto, vale? Ben, despois, outra característica, abundante adxetivación. Obra limpa, gran fachada, é dicir, el detense moitísimo na descripción e utiliza todos eses adxetivos. Despois, utilizará recursos literarios como comparacións, metáforas e personificacións. Por exemplo, o pazo platado como un señor. Está personificando, non? Fiestras bicadas polas longas polas do souto. Tamén. Camiño temeroso na noite. Vale, o camiño é temeroso. Entón, esas características é importante que saibades velas. Vale, e chegamos a Castelao. Neste caso, poñovos un texto de cousas, non? Entón, temos o relato acompañado dese debuxo que o complementa, non? Complementanse o texto e debuxo. Leos, unha rúa nun porto lonxano do norte,
As tabernas están acumuladas de mariñeiros e botan polas súas portas o bafo quente dos borrachos. Xentes de todas as castes do mundo, cantigas, agorcha rachada, músicas de pianolas, chocas, moito fedor a sebo. Un mariñeiro que fala francés tropeza cun mariñeiro que fala inglés. Os dous fanse promesas de grande amistade, cada un no seu falar. E sen entenderse camiñan xuntos, collidos do brazo, servíndose mutuamente de puntales. O mariñeiro que fala francés e máis o mariñeiro que fala inglés entran nunha taberna servida por un home gordo. Queren perder o sentido xuntos, para seren máis amigos. Quen sabe se despois de ben borrachos poderán entenderse. E cando o mariñeiro que fala inglés xa non rexe co seu corpo, comeza a cantar Lanchiña que vas en vela, levas panos e refaixos, para a miña Manuela. O mariñeiro que fala francés arregala os ollos, abraza ao seu compañeiro e comeza tamén a cantar. Lanchiña que vas en vela, levas panos e refaixos, para a miña Manuela. Ai, ju, os dous mariñeiros eran galegos. O taberneiro, gordo como un flamengo de caste, deu saír os dous mariñeiros da taberna e pola súa faciana vermella escorregaron as bágoas. E despois dixo para sí nun laído saudoso, Lanchiña que vas en vela. Tamén o taberneiro era galego. Bueno, vedes que hai algunhas palabras que non serían normativas, pero porque este texto é do 26, é anterior á norma do galego, non? As preguntas que vos fago é: que diferenza existe entre o comportamento dos dous mariñeiros e do taberneiro? Pois vamos a ver, os dous mariñeiros están borrachos, recoñecen a súa identidade como galegos, pero o taberneiro está sobrio. Entón, a pesar de emocionarse, non lle recoñece aos dous mariñeiros o feito de ser el tamén galego, vale? E despois, por que coidas que o taberneiro non se recoñece como galego ante os seus paisanos? A resposta axeitada ten que facer referencia a que o autoodio é o mecanismo que fai que non quere recoñecerse como galego. Ademais, pódese facer referencia a que dos tres galegos é o único que non está baixo os efectos desinhibidores do alcohol. Entón, pois utilizan situacións mundanas que nos relacionan co pobo, ca xente dun estrato social máis baixo, non? Porque digamos que antes falábamos de burgueses, de fidalgos, tal cual, de pazos. E neste caso non, neste caso estamos aquí falando de tabernas nun porto lonxano, vale? Entón, xa nos leva a un contexto de emigración, xa nos leva a un contexto completamente diferente. Vedes que é moi importante que faledes de como condensa tanta información nun texto breve, vale? Como se complementan o texto máis o debuxo. Ben, continuamos con esa novela de Castelao, con ese texto, esa prosa de Castelao, que é Un ollo de vidro, Memorias dun esquelete, e di: lémbrame que sendo rapaz chegou meu pai de América. O pobre non trouxo máis que uns borceguíns vellos e un tarro mediado de bicarbonato. Viña enfermo e morreu axiña. Sempre chorei o fracaso de meu pai, que na miña admiración de fillo tíveno polo máis bo, arriscado, intelixente e forte do mundo enteiro. Aquelas terras arredadas que zugaron a vida do meu pai foron arreo maldicidas por min. Meu pai era digno de volver san e millonario. Onte no Rueiro falábamos das nosas vidas e chegou unha vez de contar a miña. Ainda non rematara de contala cando un esqueleto, deses esqueletos que parecen parvos, ergueuse como un lóstrego e deume tan forte aperta que me rompeu unha costela. Era meu pai. Hoxe meu pai, cun lagarto preixado nas mans, faloume deste xeito: teño que ir a San Andrés de Teixido para cumprir unha oferta que fixen e non cumprín en vida. A miña alma ten de encarnar neste lagarto e moito tempo tardarei en volver. Recoméndoche que teñas conta da miña cova e que de vez en cando botes unha ollada ao meu esqueleto, pois teño un veciño coxo e pode roubarme unha perna. Ben, aquí é importante que saibades pois o tema e o argumento, vale? Leos. O primeiro fragmento trata do reencontro do esqueleto co seu pai, morto ao pouco tempo de regresar, fracasado, pobre, enfermo da emigración, que é algo que se repite moito nos textos de Castelao, non? Porque el non idealiza para nada a emigración.
fai visible a crudeza da emigración, a miseria que tamén trouxo a emigración consigo, non? Hai unha contraposición entre a imaxe que o fillo se formara do seu pai, arriscado, intelixente, forte, e a opinión que ten del no presente, un deses esqueletos que parecen parvos. Vedes o cambio. O segundo fragmento dá conta dunha tradición superstición popular, a obrigada visita a Santo André de Teixido, pois vai de morto que non foi de vivo. Isto sabédelo, non? Non sei se alguna de vos foi a Santo André de Teixido, pero se non ides de vivos, ides ter que ir de mortos. Os dous fragmentos coinciden na ironía, no humor que envolve todas as páxinas da noveliña, vale? Que podedes, pois, comentar, por suposto, debedes comentar. E temos agora un fragmento de Sempre en Galiza, que é, digamos, o grande ensaio de Castelao, ao que xa fixemos referencia. Neste fragmento, é un fragmento moi famoso, por iso, de feito, puxemos, digamos, os fragmentos de prosa máis coñecidos, porque entendo que é os que teñen máis posibilidades de sair na Sabao. Ten Galicia un idioma propio. Estamos fartos de saber que o pobo galego fala un idioma de seu, fillo do latín, irmán do castelán e pai do portugués. Idioma apto e axeitado para ser vehículo dunha cultura moderna e co que aínda podemos comunicarnos con máis de 60 millóns de almas. O galego é un idioma extenso e útil porque con pequenas variantes falase no Brasil, en Portugal e nas colonias portuguesas. A esta fala popular, viva e gloriosa, os imperialistas chamanlle dialecto. Mais eu preguntaríalles, dialecto de que idioma? Do que vos chamades español? De ninguna maneira, porque o idioma que vos impuxestes pola forza é o irmán menor do galego. Acaso queredes dicir que é dialecto do latín? Pois entón chamadelle dialecto ao francés, ao italiano, ao romanés, porque tamén son fillos do latín e irmáns do galego. E diríalles máis, prohibistes o galego nas escolas para producir no espírito dos nosos rapaces un complexo de inferioridade, facéndolles crer que falar galego era falar mal e que falar castelán era falar ben. Expulsastes o galego das igrexas, facendo que os representantes de Cristo explicaran o evanxeo no idioma oficial, que o pobo non falaba nin comprendía ben. Refugastes o galego ante os tribunais de xustiza e chegastes a castelanizar bárbaramente as toponimias galegas. E de que vos valeu? Porque despois de máis de 4 séculos de políticas asimilistas, exercida con toda a riqueza de astucias e violencias, o noso idioma está vivo. Sodes, pois, uns imperialistas fracasados. Vedes como lle dá a volta a todos eses clichés, a todos eses prexuizos que hai contra o galego, non? O feito de que se chame o galego dialecto, pero claro, dialecto de que? Porque do castelán, non? E se é un dialecto do latín, pois, efectivamente, é un dialecto do latín, pero daquela, o castelán tamén é un dialecto do latín. O feito de prohibir o galego nas escolas, que tamén é un tema recorrente. Ben. Entón, poñemos aí que este fragmento conta con dúas ideas principais. Por un lado, a dignificación da lingua galega e a súa vinculación co ámbito da lusofonía, fala de aí de que se fala no Brasil, en Portugal, nas colonias portuguesas, tal. É dicir, faise o que se quere negar a condición de dialecto do galego, porque o galego, vale, é un dialecto do latín, pero igual que o castelán, igual que o portugués, igual que o francés, que o italiano, o romanés, vale. Sinala tamén a importancia da lingua galega para comunicarse pois, no ámbito da lusofonía que dicíamos, non? En Portugal, no Brasil, nas colonias portuguesas. E, por outro lado, foi unha denuncia da represión sufrida, que disto seguro que tedes noticias, non? De cando na escola pois, non se podía falar en galego, non? Que o que estaba ben era falar en castelán. Non sei se vos contaron algunha historia, non sei se os vosos avós igual son moi novos, pero seguro que escoitastes algunha historia, non? De como igual se castigaba para que se falase en castelán. Fala aquí pois da represión do galego en todos os ámbitos da vida pública, na escola, na igrexa tamén, os tribunais de xustiza, a toponimia, non ven iso de Sanjenjo e cousas así, cousas terribles así, non?
Pero, a pesar desta represión, o galego segue vivo grazas á vontade da xente que o fala, porque se fala non morre. Ben, temos aquí un fragmento da novela de Castelao, que é Os dous de sempre. Os protagonistas son Pedriño e Rañolas, e leovos. Pedriño, o fillo máis vello do Farruco, veu vivir ca tía Ádega. El era seguro que vistes falar dos pelos da tía Ádega, algo así, non? É famoso, non sei, bueno. Animo-vos a ler Os dous de sempre. El era manso, doce, alabeeiro quere dicir dócil, o sea, Pedriño era dócil. Pero tamén era lacazán, pousafoles, e máis que nada con mellón e lambeteiro. Ende xa máis podía ver comer sen pedir parte. E moitas veces daba noxo de velo tan devecido sempre, tan famento, inda que tivese o folo estopado de comida. El comía todas horas. Cando algún compañero comía unha mazá, Pedriño chegábase a el, paseniñamente, e dicíalle con verdadeira humildade: non tires o carozo, que comía el, non? O seu amigo máis achegado era o Rañolas. Un rapaz eivadiño das pernas, que andaba en crequenas, por ter os remos engoumados. As pernas do Rañolas estaban tan encartadas, tan dobradas, que para andar depresa tiña que axudarse das mans, camiñando a 4 pés. A tía Ádega sempre lle berraba ao sobriño: eu non sei que gato andades a esfolar, ti máis o Xuncras, que era eufemismo de Xudas, non? O Xuncras das Rañolas. Non haberá na vila un rapaz do teu igual? Que o noso señor me perdoe, pero dame noxo verte sempre con seiva. Con todo, a tía Ádega non gustaba dos Rañolas, aínda que lle tivese mágoa, pois o malpocado rapaz proviña dunha casta ruín, non eran da mesma. A súa nai, enlordada de pés a cabeza, non tiña un penisco por onde o demo puidese collela. Era ladra, borracha e candonga. O seu pai, nin a mesma nai podería dicir quen fora. Agás da súa cepa, da súa facha, Rañolas era moi agudo, moi entendido e moi bo, segundo dicía Pedriño, e a tía Ádega remataba calando e consentindo aquela amizade. Non lle gustaba, pero, bueno, consentía. Na bocanoite dos días de verán, Pedriño e máis Rañolas sentábanse a falar na porta da tía Ádega. Pois eu, dicía o comellón, se fose moi rico, comería 3 tortas diarias. Pois eu, dicía o eivado, dicía Rañolas, se fose moi rico, andaría sempre da cabalo dun cabalo branco. Temos ver que analizamos disto. Ben, imos contrastar a caracterización dos dous personaxes. Por un lado temos a Pedriño, vale? Ten dunha boa familia, non? O fillo máis vello do Farruco, sobrinho da tía Ádega, sabemos quen son os familiares, de carácter, pois era manso, dócil, pero tamén lacazán, comellón. En cambio, Rañolas era eivadiño das pernas, tiñase que axudar das mans para camiñar, a súa orixe familiar pois viña dunha caste ruín, de mala cepa, digamos, así se di, non? A nai é pobre, non ten un penisco por onde o deme puidese collela, de mala reputación, enlodada de pés a cabeza, ladra, borracha e candonga. Nin sequera sabe quen é o pai de Rañolas, vale? Rañolas é un rapaz moi agudo, moi entendido. Entón, chama moita atención o diálogo final, porque completa a descripción de ambos, non? Pedriño é un rapaz materialista, non? Además só pensa en comer. Comería 3 tortas diarias, mentras que Rañolas ten soños e ideais polos que loitar. El, que ten que andar sempre polo chan, soña con andar da cabalo dun cabalo branco, non? Entón, isto mostra que existe un afán de superación. Temos o materialista fronte ao idealista e soñador, a ra fronte ao paxaro, digamos, non? Neste modo, aínda que no nivel social e no aspecto físico Pedriño sae favorecido, os comportamentos e actitudes son positivos en Rañolas e negativos en Pedriño. Isto podémolo comentar no texto, vale? Tamén, pois iso, outra vez falar pois da denuncia que fai Castelao nas súas obras, da simplicidade, do estilo particular, non, de Castelao. Vale, poñemos aquí que é moi importante que leades o documento que vos poño na aula virtual, Retrincos, 5 relatos. Xa vos dixen, non? Retrincos está formado por 5 relatos pretendidamente autobiográficos, é dicir, que el di que fala del, efectivamente falan de etapas da súa vida, pero é unha mestura entre realidade e ficción.
Nese documento poño os 5 relatos, é dicir, está toda a obra. Son 5 relatos e unha breve síntese de cada un. Moi importante que o leades e que saibades de que vai cada texto, porque imaginade que vos poñen, eu que sei, Sabela, que é un dos relatos de Retrincos, pois estaría ben que soubese de que vai. Ou o retrato, que o retrato é moi importante que coñezades porque é moi famosa, vale? Ben, chegamos por fin ao terceiro grande bloque, que sería o bloque das vanguardas, non? Xa vimos as irmandades, xa vimos a xeración Nós, e agora imos falar das vanguardas. Hai profes que non inclúen as vanguardas dentro da prosa, porque, bueno, realmente Rafael Dieste xa o vimos pois, no tema das vanguardas como tal, pero non o inclúen dentro da prosa, non? Nós ímolo incluir pois, porque hai outros autores ou outros profes que sí que o contemplan aquí, non? Porque, bueno, é moi importante saber que dos arquivos do Trasno é a gran obra de Dieste en prosa, vale? É unha prosa vanguardista, xa vimos no tema das vanguardas, que facían unhas cousas moi tolas, non? Escribían unhas cousas moi tolas. E agora, pois, son dos arquivos do Trasno unha obra onde se compilan contos variados, non? De distintas temáticas que contan, pois, experiencias extraordinarias, pois, da xente galega, vale? De feito, no limiar, ao principio da obra dos arquivos do Trasno, Dieste explica como hai que escribir un conto. É dicir, el di que ao principio é importante que se lle dé relevancia á unidade emotiva, é dicir, que exista certa obsesión polo que vai acontecer ao final e que haxa un final apoteósico, é dicir, un remate que, como vos poño aí, ha de ter a virtude de facer simultáneas no escrito as imaxes que foron sucesivas, é dicir, que existe certa intriga no inicio do conto e ao final conflúen todas esas imaxes e hai un final, digamos, pois iso, apoteósico. Algúns autores relacionan a prosa de Dieste pois cos contos de Castelao ou, por exemplo, con Borges e o seu realismo máxico, non? Porque, digamos que todos son autores que condensan moi ben nun conto moita información e son contos tamén moi sorpresivos. Entón, dentro das características da narrativa de Rafael Dieste, que tedes na páxina 247 do libro de texto, pero que está todo incluído na teoría que vos puxen na aula virtual. Vai conceder unha importancia enorme á técnica, vai haber unha mestura do popular e do culto. A súa técnica consiste en mesturar o popular e o culto, implicar activamente o lector na decodificación do texto, somos nós os que temos que ir, vaise dirixindo a nós incluso, vale? E despois aparecen, pois xa vos lo poño aí, nos recursos típicos do relato oral, apelacións ao auditorio, fálanos a nós. Como vos ben vedes, vale? Autoxustificacións do narrador, vai narrando e vaise xustificando, de, claro, porque pasou tal cousa antes. Hai referencias espaciotemporais concretas, constantes digresións, vai para atrás, vai pensando, vale? Historias encaixadas dentro dun argumento principal, vai encaixando novas historias dentro do argumento principal. E todo isto son recursos típicos do relato oral. E tamén temos recursos típicos da literatura culta, entón vedes que mestura popular e culto, non? E os recursos típicos da literatura culta son, digamos, a descripción plástica impresionista de ambientes e personaxes. Vai utilizar moitos adxetivos. Utiliza rupturas no plano temporal. Vai para diante, vai para atrás, rompe, tal. A feitura lírica de algunhas historias. Moitas veces parece incluso como que prosa poética, digamos. Comezos sin media res, comezan no medio da historia. Algo pasou antes, non? E ten certa tendencia aos finais abertos, ainda que el diga que non, que ten que todo confluir no final, pero
nalgún caso hai bastantes finais abertos que nos deixan a nos liberdade para deducir que sucedeu no conto. Máis cousas. Encántañe os temas de misterio. Vai combinar relatos realistas con outros fantásticos, nos que non faltan elementos macabros, terroríficos ou de ciencia ficción, elementos macabros como, por exemplo, Castelao, non? Ou Risco. E as súas historias están moi próximas aos argumentos das lendas e das supersticións. Ben, entón agora, o que vos digo, por último, é que tedes que ler ese texto do Neno Suicida, que é dos Arquivos do Trasno, vale? Que é impresionante, vai vos encantar. É como o curioso caso de Benjamin Button, creo que se titula así, non? Pois igual, pero en galego, vale, de antes. Entón, trátase dun dos contos máis coñecidos da obra de Dieste, dos Arquivos do Trasno. Tedela nas páxinas 259 e 260. E digo vos que o leades, porque é probable, é digamos, o conto máis coñecido da súa obra, dos Arquivos do Trasno. Importante que o leades. Por último, puxemos na aula virtual ese vídeo que se titula Vídeo prosa galega do primeiro terzo do século XX, onde se vos fai un resumo de todo este tema. Aquí penso que está un poquinho máis resumido. Na presentación puxenvos, digamos, o fundamental, pero se queredes ampliar ou para que vos quede máis claro, podedes ver ese vídeo, vale? E nada máis. Moitas grazas.